Bo día, hoxe estamos aquí en Padrón, na Casa Museo Rosalía, e estamos con Pancho, que é o editor do libro Traxe Muradán, e nos vai a contar un pouquiño a historia dos brincos que levamos eu a Isabela, que son, bueno, cedidos por unha familia de Rois, moi amablemente, e me permitiu facer a reproducción destas dúas pezas, tanto que leva Isabela como que levo eu, que Pancho nos vai a contar un pouquiño que estilos son e de datases e épocas, verdade, Pancho? Sí. Bueno, pues esto pertenecen a ourivería tradicional de Galicia, concretamente son da zona norte das provincias da Coruña e Lugo aproximadamente. Se trata de filigrana fiada e chapa recortada. Son pezas de mediados do século XVIII, de fins do XVIII a mediados do XIX. A maioría deles son xoias protectoras, por exemplo os sapos que levan as crucetas de Padrón que levas Sonia, son pezas de protección. Os brincos que leva Isabela chamase popularmente brincos de cometa, e os que leva Sonia se chaman brincos de cabaza. Están moi ben reproducidos, enhoraboa, e que sigas así, traballando desta maneira tan bonita pola nosa ourivería tradicional.